Galegos da UERJ. Então, agora sim que está gravando, né? Sí, quería comentar que ás veces cando comeza a gravar demora un pouquiño, entón eu dei na hora e demorou un pouquiño, entón se você pode repetir, porque sempre vão deixar grabado o fato de que só permanezan coas cámaras ligadas as persoas que aceitan compartillar os seus dereitos autorais, e tamén un pequeno problema que apareceu aquí, que é que unha persoa foi excluída da sala cando a gravación comezou, probablemente porque é unha persoa que en algún momento clicou que non aceitaba algunha cousa de gravación, porque apareceu para min un aviso, esta persoa vai ser expulsa da sala cando comezar a gravación. Então, só isso. Bom, mas espero que isso não seja assim, né, um grande problema para a atividade. Mas vamos lá, então, começando a apresentação de novo. Boa tarde a todo mundo que está presente aqui hoje. Agradeço imensamente a Lucia, que, como eu comentava, desde que começou, né, o seu leitorado de espanhol na UFRJ, tem colaborado ativamente com o programa de estudos da UERJ. É a segunda participação só esse ano da Lucia, né, nas nossas atividades. Como a gente, né, deixou bem claro, o evento está sendo gravado, então a gente assume que todo mundo que mantiver a câmera ligada não vai ter, né, não vai nos causar nenhum problema em relação aos direitos autorais. Gostaria também de começar falando que as gravações foram um pedido assim, muito grande que a gente tem recebido desde o início das nossas atividades remotas, tanto por parte dos alunos quanto dos palestrantes, e a gente ainda não dispõe dos recursos técnicos para isso, e por isso a gente tem aqui a Lucia Sandy, a nossa ex-leitora de galego, que faz sempre a gentileza de gravar essas sessões. E aí, para a gente dar início à atividade de hoje, primeiramente, né, agradecer novamente a Lucia, que eu vou apresentar a vocês através de um mini currículo, mas comentar, né, da existência dessa atividade, né, por que estamos promovendo essas aulas abertas. Por conta da modalidade remota e da pandemia, como vocês bem sabem e conhecem a situação, o programa de galego se viu bastante prejudicado em termos de novidade, contribuições externas. Então, a gente iniciou desde o Dia das Letras Galegas, da qual a Lucia fez parte, né, as duas Lucias, a gente iniciou um ciclo de palestras online. A gente tem um ciclo de palestras mensais, que acontecem geralmente aos dias 17, que a gente traz sempre algum tema diferente, algum especialista no tema para poder conversar com os alunos e conosco. E no final do semestre, já pensando no cansaço dos alunos, na desmotivação no meio desse período caótico, a gente tem promovido aulas abertas, com o intuito de trazer também investigadores, pesquisadores galegos para conversarem e manterem um contato mais direto com o alunado da UERJ. E explico isso porque, por conta da pandemia, eu, para quem não me conhece, sou Tayane Gaspar, eu assumi as disciplinas de língua galega e cultura galega como professora, como organizadora de eventos, coordenadora, né, desse tipo de atividade. E por isso também acho interessante que a gente tenha nativos nesses eventos para que os alunos mantenham esse contato com a Galícia, ainda que eu seja uma mera intermediária. Acredito que todo mundo conheça o Programa de Estudos Galegos, né, que é um programa com convênio com a Xunta de Galícia, que está presente na UERJ, que é um programa, um convênio longo, já temos 20 anos, né, de trabalho, e desses 20 anos eu participo há 6 ativamente do programa como bolsista, voluntária, colaboradora, professora, palestrante, e atualmente como uma leitora brasileira dessas atividades. E aí, passando já para a gente dar início à fala da Lucia, eu queria só apresentar, né, a Lucia Montenegro. A Lucia Montenegro, ela é de Ferrol, coincidentemente, da mesma terra que Ricardo Carvalho Calheiro, homenageado das letras galegas desse ano. Ela é iniciada em Filologia Galega, mas também em Filologia Portuguesa, e recebeu o Prêmio Fim de Carreira da Comunidade Autônoma da Galícia e o Prêmio Nacional de Excelência do Ministério de Educação Espanhol. É doutora nos estudos da literatura e da cultura pela Universidade de Santiago de Compostela, com a tese O Teatro na Galiza Urbana do século XVIII, funcionalidade e confluência entre o campo do poder. Durante sua trajetória acadêmica, a Lucia também fez estadias na Universidade Complutense de Madrid e eu não vou saber pronunciar bem, mas na École Normale Supérieure da Université de Paris,
e foi bolsista de língua no Serviço de Publicações do Parlamento da Galícia. E desde janeiro ela é leitora de espanhol pelo programa da AECID, né, e do Ministério Espanhol dos Assuntos Exteriores na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Somos companheiras. E hoje ela foi convidada para falar um pouco desse tema da morrinha e da saudade. Antes de passar a palavra para ela, queria agradecer imensamente a toda a equipe, né, que faz parte desse tipo de evento, a Lucia Sandi, a Lucia Montenegro como palestrante, a Cláudia Mourinho, que não está aqui, mas é a nossa coordenadora e permite esse tipo de evento, e principalmente aos alunos e às alunas que participam sempre assiduamente desses encontros. Lembrando que para a gente ter acesso ao certificado, eu peço por gentileza que vocês coloquem nome completo e e-mail no chat. Eu vou estar atenta, anotando todos. E agora passo a palavra para a Lucia. Obrigada e bom evento para todo mundo. Muy agradecida, Tayane, por la presentación, sempre tan xenerosa, coas túas palabras. E bon, primeiro de todo, por suposto, agradecer o Proergi, né? O sea, que parece unha formalidade, pero eu realmente agradezo moito a integración que indirectamente vivín desde que cheguei ao Brasil, pois xa participando no Día das Letras Galegas tamén, cunha pequena reflexión sobre Carballo Calero, e agradezo concretamente a equipa que fai parte do Proergi, né? A profesora Claudia Amorín, que é a súa directora, a Tayane, que é unha excelente moderadora e tamén excelente leitora. Para min a questão da nacionalidade, pois, xa sabemos que decir, é unha cousa máis, unha experiencia vital, pero ten outro punto de vista extremadamente interesante e totalmente legitimada para falar dos estudos galegos. Este é o meu punto de vista persoal. E tamén a Lucía Sande, por suposto, a miña xará, né, como fala, tamén ex-leitora de galego, e eu creo que fan parte dunha magnífica equipa que, como se está vendo, non é fácil manter este ritmo de actividade, non? O sea, eu quero destacar isto porque é unha actividade, un dinamismo mensal en canto a actividades culturais que poucos centros na Galiza manteñen este grado de estabilidade, non? E de compromiso. Entón, quería tamén evidencialo, non? Con todo o esforzo persoal que iso significa. Quería tamén evidencialo para os estudantes, porque por veces como estudantes non somos tan conscientes, non, do traballo que está por trás que realizan os profesores e as profesoras. Ben, pois, eu escollín, non, este tema, a saudade, que é un tema bastante desafiador, porque, ao longo da miña fala comentarei, desenvolverei mellor por que é tan desafiador, pero, xa quero anticipar para as estudantes brasileiras e brasileiros que a questão da saudade foi parte da constitución do que é a identidade galega, né? O sea, do discurso de identidade, non? Entón, un tema, pois, que recibiu grandes estudos moi grandilocuentes, né? O sea, que hai ocasións tamén épicos, non? E que forma parte do discurso fundacional sobre o ser galego, non? Sobre a antoloxía do que significa ser galego e a galeguidade. Como tamén fixo parte do que é a reflexión identitaria de Portugal, non? E tamén de outros países, tamén lusófonos. Agora entrarei, mas é iso, non? É un tema que a primeira impresión é que é desafiador porque é un discurso, pois iso, bastante, que foi construído bastante épico, non? E é un desafío, pero tamén por iso pareceme interesante, non, tratalo desde unha perspectiva crítica e, sobre todo, facer unha revisión histórica de como se foi construindo esa noción, a noción de saudade. Ben, a ver, que máis cousiñas? Eu quería, como anticipaba, non sei se todas vos ou todos vos estabades antes, eu sí que para mí sería importante a questón do contacto visual, non? O sea, a questón de que isto fose unha aula coas vosas tamén intervencións. Entón, haberá momentos en que tal vez eu faga algunha pregunta e gostaría da vosa participación, que eu sei que en xeral as estudantes brasileiras e os estudantes brasileiros eu gosto moito porque son moito máis participativos que os galegos. Entón, quero tirar proveito diso. Ben, despois, agora, antes de nada, vou proxectar un vídeo e vamos ver ese vídeo, que é unha música, e a partir diso vamos a reflexionar sobre a saudade. Entón, agora sí,
excepcionalmente, sí que vos pediría que desligara desa cámara. Simplemente, obrigada, para que non haxa ningún problema técnico. E eu vou experimentar, vamos torcer porque non haxa ningún problema técnico. Entón, primeiro, ben. Espero tamén que consigades escoitar ben o audio, creo que vai dar certo. Até dia que vou voltar. Se vou escrever, muito a escrever. Se vou esquecer, muito a esquecer. Até dia que vou voltar. Saudade, saudade, saudade desse minha terra sanitão. Saudade desse minha terra sanitão. Ben, conseguides escoitarme? Alguén me pode dar confirmación? Perfeitamente, Lucia. Conseguiron ollar o filme, a música, a canción, conseguiron? Ben, pois iso, se pode desligar as cámaras de novo, deu certo, ben, non houve problemas. Pois, non sei se, por favor, ao resto de estudantes, eu gostaría que ligaran a cámara, tamén algún menino tamén sería interesante. Ben, pois iso, non sei se algunha de vos sabe quen é esta muller. Primeiro, non é galega, primeira pista, o sea, xa, pero podería selo. Por que? Porque hai unha comunidade moi grande, bastante importante, non grande, máis importante culturalmente, de caboverdianos morando nunha vila da Galiza que se chama Burela, que é o norte da Galiza na costa, que son unha pequena comunidade de caboverdianos que foron para traballar como mariñeiros e levan xa varias xerazóns, é dicir, xa teñen fillos galegos, plenamente galegos, non? Entón, non sei se algunha de vos sabe quen é esta cantora,
se alguén pode, ou aínda que sexa escrever no chat, se anima. Efectivamente, Silvia Tasen de Cotelo foi a primeira. Isto é como nos concursos, foi a gañadora. Ben, pois, efectivamente, é Cesárea Évora, e non sei se chegachedes a escoitar cal é a palabra que máis se repite na canción, na música. Efectivamente, outra vez Silvia. Saudade, saudade. Efectivamente, Camila aí precisou mellor. É dicir, existe realmente saudade, o que repete con un o circunflexo, por certo, é o crioulo caboverdiano, mas sería o equivalente a saudade galega, non? A saudade galega e saudade portuguesa. Despois vou explicar que existe existe moita afinidade entre eses dous termos, saudade e soidade, né? Mas iso, espera que vou colocar isto. Ben, entón, sobre a cuestión ben, esta música, non? Esta música que se chama, por certo, este estilo de música que se chama morna, non sei se coñecedes, non? Ben, como ben dixéchedes, o centro desa canción é o sentimento da saudade, né? Ben, e concretamente, o que me gustaría tamén sería analizar a letra da canción. Entón, vamos facer outro novo experimento técnico que vou proxectar. Agora penso que non haberá problemas co vídeo, pero, bueno, podemos tentalo. Como que irá, se queres desligar, vou proxectar un momento a letra e vamos ler entre todas e todos a letra desta canción, non? Perdón, que quero ter todo pronto. Vale. Aí. Ben, aí vedes a letra. Se alguén me pode decir que sí, que confirmar que está lendo a letra. Alguén pode responder? Aqui não aparece para mim, não. Pra mim Não? também. Non? Pois estou... Espera, vou tentar de novo. Obrigada. Xa sei que aconteceu, perdón. Tiña que reconfirmar. Agora debería, Conseguides ler agora? Agora sim. Perfeito. Ben, pois aí tedes a letra, saudade, como te comentaba, con ese circunflexo exótico para os galegos, non? Ben, e entón, que comenta a letra? En crioulo caboverdiano, mas podemos facer unha pequena adaptación ao portugués ou galego actual, non? Entón, que mostraba o camiño, que sería que mostraba ese camiño lonxe, ese camiño para Santomé, que mostraba ese camiño lonxe, e aí repete, non? E claro, e aí aparece, non, constantemente no refrán a idea de saudade, porque é a saudade que é ese sentimento de frustración, non? É o sentimento que máis se repete por parte da cantora, esa frustración, esa raiva, non? Tamén, ou melancolía. E despois di saudade, e fala desde miña terra San Nicolau, o sea, desde a miña terra San Nicolau. Por qué? Bon, e depois vou continuar. Saudade, se vou escrever ben, se vai escreverme, escréveme ben. Até o día que vou voltar, non? E aí repite outra vez, desde miña terra San Nicolau. Ben, vou sair disto. Ok, pois, o que acontece é que do que está falando esa letra, que, por certo, é do compositor caboverdiano Armando Ceferino Soares, é falando da despedida, é dicir, o sentimento de saudade que se instala cando deixamos a nosa terra. E está falando de algo moi interesante, que é o proceso migratorio que sofreu a poboación de Cabo Verde a outro arquipélago africano, que é o arquipélago das illas de San Tomé e Príncipe.
Por qué? Porque as illas de Santo Tomé e Príncipe eran moitísimo, tiñan os cultivos eran máis férteis, non? Que Cabo Verde, en canto a café e cacao. Entón tratouse dunha emigración, dun proceso migratorio que tivo lugar a finais do século XIX e tamén, o sea, houve como dous momentos de maior intensidade, finais do século XIX e tamén as décadas de 50 e 60 do século XX. Que nos leva a pensar isto? Ou que analoxía podemos encontrar? Precisamente son os momentos, e aquí está o profesor Antón Corbacho, que é especialista no asunto, son os grandes momentos que coinciden tamén co proceso migratorio galego. É dicir, é moi interesante isto, non? E nunha entrevista, o compositor Armando Ceferino Soares reférese a que para él, que el compuxo esa letra, moi concretamente, cando acudiu a despedirse ao Porto, a facer unha festa de despedida para un conxunto de amigos del que marchaban desde a illa de San Nicolau, que é unha illa de Cabo Verde, ata a illa, até San Tomé, concretamente ata San Tomé. E entón, o que el está refletindo é ese sentimento de tristeza, de despedida aos seus amigos, e sobre todo a idea de que non sabe cando van voltar, e non sabe se van voltar. Entón, el insiste moito nesa idea de que pode ser que nunca exista un retorno, non? O sea, para que vexades o interesante, o sea, a intensidade migratoria de Cabo Verde a San Tomé e Príncipe foi tan alta que o 80% da poboación actual de San Tomé e Príncipe pénsase que ten ascendencia caboverdiana. Entón, para que vexades. E despois, outro factor interesante foi que, por un lado, houve unha primeira migración claro, asociada á colonia portuguesa, por suposto, o sea, ao proceso colonizador portugués, e tamén houve un momento segundo durante a ditadura de Salazar no que non só houve un abandono da terra por propio, digamos, por unha vontade de sobrevivencia, sino que tamén se fala de que houve un incentivo, quase un forzar, non? A emigración, a que houvese esa saída por parte do ditador Salazar. Está vendo cada vez máis estudos recentes que están revisando todo ese período. Mas o que a mí me interesa destacar é que a idea de saudade está moi ligada, como sempre, non? A un proceso de migración. O sea, porque, e non é por casualidade, non? Que o pobo portugués, que o pobo caboverdiano, é dicir, que os povos que teñen, e que o pobo galego, por suposto, que os povos que teñen unha tradición moi forte migratoria, pois desenvolveron ese conceito, non? Ese conceito específico, non? Pero que ten que ver con esa forza, como se crease unha ferida, non, colectiva, asociada a ese trauma de ter que abandonar o territorio. E outra cousa que me gustaría destacar, ainda que parece obvia, mas penso que non o é que no caso moitas veces do pensamento crítico sobre Galiza, non? É que, como en todas as culturas tamén, mas tal vez máis nas culturas minorizadas ou que pasaron por procesos políticos de contestación política, non? Hai un certo ensimismamento, é dicir, hai unha certa reflexión que lle costa tracexar paralelismos con outros povos e outras culturas. Entón, gustaríame destacar iso, non? É dicir, que o proceso de saudade, por iso comecei con esa canción de Cabo Verde. Tamén porque sempre que se trata, que se aborda a questón da saudade desde un punto de vista galego, sempre é desde un discurso moi autocentrado, non? Entón, quería destacar iso. Ben, entón, vemos iso, que como dicía, existe unha analoxía coa Galiza, mesmo nos tempos de migración, non? O sea, algo interesante. E despois, esa idea da ferida migratoria, non? Ten que ver, pois, iso, nunha autorreflexión, como titulaba a miña palestra, con sentirse como un pobo escollido, non? Como se fose un fado, un fatum tráxico, no que sempre vai estar destinado a abandonar o propio país para buscar o sustento. Neste caso, o sea, en relación con iso, por exemplo, Cabo Verde, tamén é moi interesante como moi poucas persoas retornaron a Cabo Verde despois de estar en San Tomé e Príncipe, e algunhas fixeron un doble proceso migratorio, que unha vez que o ciclo do cacao e do cacao principalmente, mas tamén do café, mas principalmente do cacao, pois baixou un pouco a nivel económico, volveron a emigrar. E a onde emigraron? A Lisboa.
non? Entón, por iso hai unha poboación, unha comunidade tan grande de caboverdianos en Lisboa. Entón, é dicir, é iso, non? É dicir, vemos esas afinidades, esas interdependencias moi fortes. Ben, vou continuar. Por outro lado, o que comentaba antes, víamos nesa letra, non? Que aparece un par aí que é entre os termos de saudade, sodade, non? Mas podería facerse o mesmo vínculo entre saudade e soidade. É dicir, porque non sei se sabedes, na Galiza o termo que máis se emprega para falar de solidão, né? Do sentimento de solidão é soidade, non? Sobre todo no galego oral. Ben, e por qué? Por que hai ese par, non? E por que no caso caboverdiano houbo esa evolución até sodade e non até saudade? Ben, porque iso procede, realmente, as dúas palabras proceden do mesmo étimo latino, que é solitatem, que ten que ver, como imaginades, bueno, é o étimo solita, solitatis, né? A través do acusativo solitatem, e ten que ver coa sensación de soidade. E esa sensación, por suposto, tamén está totalmente ligada coa sensación de emigración, non? É dicir, coa sensación dun extrañamento que se cría, non? Cando tú abandonas o que é coñecido, o que é familiar, o que é propio, para, ao final, un proceso de coraxe enorme, non? Para comezar a vivir un extrañamento constante, que é o día a día. Por moito que, por suposto, non é o mesmo grado de extrañamento que se cría entre países que teñan a mesma lingua, mas sempre é un proceso de adaptación e aí podemos ver, e a fala do outro día, precisamente do profesor Antón Corbacho, pois mostraba moi ben o grado de adaptación ou non de determinadas comunidades. Entón, o caso da comunidade galega no Brasil, pois parece ser que houve un grado alto de asimilación, non? Pero, bueno, aí, por suposto, se podería matizar moitísimo. Ben, mas iso, o esforzo ainda así está, non? Ese esforzo do abandono tamén do coñecido. Ben, xa por último continuando nesta idea da soidade, da morriña, da vinculación coa migración, ben, quería retomar a idea do termo morriña, non? Porque tamén é un pouco discutível se falamos de saudade, falamos de morriña. Eu non vou entrar agora en como discutir qual é o meu ponto de vista ou a mí o que me interesa é ver como se foron construindo os discursos, non? Entre un e outro. E é interesante como, vou utilizar ao longo de toda esta fala unha intervención concretamente de Ramón Cabanillas, que é un produtor literario galego, un poeta e tamén un axente intelectual, o que Itamar Ebenzoar, o teórico da literatura, chama unha idea maker, o sea, un fabricador de ideas. Por qué? Porque crea discursos, novas conceptualizacións que despois foron nutrindo o discurso político galego e galeguista, non? Entón, é alguén pois, que se podría dicir un influencer hoxe en día, non? Por suposto, simplificando moitísimo, non? E sendo reduccionistas. Ben, entón voume centrar moito neste discurso, no seu discurso de ingreso, do ingreso de Ramón Cabanillas na Real Academia Galega, que ten lugar en 1920, porque me parece un dos primeiros discursos que reflexiona e que introduce no pensamento galego a idea de saudade. Por certo, unha curiosidade que eu non sabía era que de Ramón Cabanillas tamén ingresou na Real Academia Española 9 anos máis tarde, en 1929. É unha idea máis pero creo que mostra o seu grado de centralidade, non? Como agente cultural galego, pero tamén o grado de centralidade no espazo, no campo cultural español. Ben, para ensinar a eles o livro em questão. Aí mostra, sí. Perfeito. Ben, entón, nese libro que é un pequeno discurso, aí Ramón Cabanillas tamén establece unha diferenciación entre morriña e saudade. Entón, o que vai facer é, digamos que, non isolar, reducir tampouco sería a palabra, vai seleccionar a palabra morriña e utilizala para o caso do fenómeno migratorio. É dicir, para el, como iremos vendo, a saudade ten
outros sentidos máis amplos, máis alargados, ligados a cuestións máis filosóficas, máis de orden antropolóxica, existencial. Entón, vai deixar limitar o conceito de morriña para o resultado desa dor, esa mágoa, ¿no? E tamén esa melancolía asociada ás consecuencias do proceso migratorio. Ben, e iso é verdade que aínda a día de hoxe na sociedade galega, cando se fala de morriña, sí que nos referimos en moitos casos xa directamente á migración. Vou continuar. Unha cuestión que me parece importante. Unha cuestión que me parece importante sobre o proceso migratorio, que para os galegos quase unha obviedade, e, introducino máis ou menos, é que está fortemente inscrito na sociedade galega. É dicir, todos nós coñecemos a alguén ou temos alguén na nosa familia que emigrou. O sea, é dicir, é un proceso histórico que comeza non só no XIX, xa antes do século XIX, é dicir, e iso a pesar de que Galicia é unha terra considerada fértil, pero ten que ver con procesos económicos, tamén con pragas, como doenzas do campo, non, digamos, e ten que ver con un proceso moi longo. Entón, iso é algo que está moi no día a día na cotidianidade de todos os galegos, ter primos no estranxeiro, todo iso, non? Entón, é moi relevante, e iso probablemente tamén acontecerá, por suposto, en Portugal, ou, por suposto, en Cabo Verde. E é moi interesante, por exemplo, nos veráns galegos, aí, sobre todo máis na Galiza interior, que é a Galiza que é máis rural e depende máis da actividade do agro exclusivamente, pois aí a proceso migratorio ainda foi moitísimo maior. Entón, no verán é cando se di que chegan os retornados, é dicir, cando os que conseguiron ter un proceso migratorio ben sucedido, porque esa é outra questón, non sempre ben sucedido, pois retornan á terra por la questón precisamente desa morriña, non? Esa saudade. Entón, aí as comidas familiares, eso é como moitos rituais, non? Pero iso forma parte da antropoloxía cultural galega e parecíame moi interesante que o coñecerades. Ben, entón, a morriña e a saudade, non? O que estaba dicendo, perdón, teñen, é dicir, a pesar de que están ligados ao fenómeno migratorio, tamén foron asumindo outros sentidos, non? Aí é moi interesante, por certo, nunha entrevista a Cesario Évora, cando lle preguntan pola canzón, por Saudade, entón aí ela fala e pregunta como traducirías ou como explicarías o conteúdo da canzón, non? Entón aí ela xa se anticipa a unha posible definición, non? Que sería máis limitadora, asociada a nostalxía, e di, isto en español, porque é unha entrevista en español, e dice, es mucho máis grande que la nostalgia. Eu, evidentemente, di a traduzón, non? Entón, esa sensación, non? O sea, o que podemos ver é que esa conceptualización da saudade como un sentimento que é máis existencial, que é máis filosófico, e agora entraremos niso, pois tamén está na sociedade caboverdiana e tamén está, por suposto, na sociedade portuguesa, non? Ben, por que? Porque, ao final, acaban, como dicía no comezo, como definindo o que é o noso ser, como, o conceito de saudade vai acabar formando parte, xunto con outros elementos, como o celtismo, como a propia lingua galega, como a paisaxe, o clima, van facer parte, van constituir o discurso identitario galego. Un discurso que se foi construindo a través das narracións historiográficas, a través dos escritores e as escritoras, pero a través tamén dos intelectuais. E aí, na día de hoxe, probablemente, se lle preguntamos a unha persoa galega que é o que define ser galego, poderíamos nos sorprender porque vai reproducir moitos destes elementos que foron, ademais, foron elaborados no propio romantismo, é dicir, no século XIX, pero que aínda ao día de hoxe siguen pesando moitísimo. Iso non é un fenómeno apenas galego, iso pasa en todas as nazóns e concretamente moito nas nazóns europeas, que é no romantismo e no século XIX, cando fan un proceso de reflexión sobre o Volksgeist, non? Sobre o espírito do povo. Ben, a ver,
Sí, claro, tamén iso, volvo outra vez á idea, ¿no?, de que remarcar que é interesante como ese proceso de autognose, de reflexión sobre como somos, tamén se dá na cultura caboverdiana e tamén se dá con elementos moi próximos, ¿no?, que é algo sorprendente. Ben, sobre iso, gustaríame ler tamén a última cousa que vou proxectar, que é unha pequena citazón de Cabanillas, precisamente explicando o que é a saudade, non? E explicando moitas esas cuestións que estou comentando. Entón, vou reproducir outra nova cita. Primeiro... Compartir. Ben, conseguides ler isto? A saudade nos poetas gallegos? Sí. Agora sí. Ben, pois este título, no, é o que se corresponde co discurso que Cabanillas, o como os comentaba, o discurso que deu de entrada, de ingreso, na Real Academia Galega. Entón, aí, el fai un pequeno resume, no, do que el considera o que é a saudade e de como está imbricada, de como está relacionada coa propio pensamento, coa propia reflexión sempre sobre o ser galego e tamén sobre como construe o propio pobo galego e como o identifica, como caracteriza identitariamente, non? Entón, aí di, Añón e Rosalía chamáronlle soidade, a modo dos cancioneiros é del rei Don Denis de Portugal, estarse referindo á lírica galego-portuguesa. Pondal dixo suidade, e Lamas, que nomeou, son todos, por certo, produtores literarios galegos. E Lamas, que nomeou un dos seus libros, Saudades gallegas, falou tamén de soedade, aunque sin dúbida no significado de saudade. A saudade é o sentimento consustancial coa nosa alma gallega, é o molde, disculpe, que dou forma ao noso lirismo. Ben, entón, vemos aí que, por un lado, Cabanillas está exaltando a relevancia do conceito de saudade para entender o propio discurso como galegos e galegas e tamén, como moi sorprendentemente, ao final acaba trazándose, acaba establecéndose un vínculo entre Rosalía de Castro, que é unha dos produtores literarios máis recoñecidos, é dicir, a poeta fundacional, a poeta máis relevante galega e a escritora probablemente máis canónica do campo literario galego, e a propia Cesárea Évora, porque as dúas falan da saudade e a soidade e de todas as resonancias e a relevancia que iso ten para explicar o que é ser un pobo galego ou caboverdiano, non? E como é algo máis que a nostalxía, algo máis que nostalxía pola terra. Ben. Sí, pois, sobre isto, unha outra idea interesante é que moitas veces, é dicir, os intelectuais galegos definiron a saudade tamén especialmente despois da elaboración que tivo lugar por parte dos intelectuais portugueses. É dicir, non é que os galegos non pensasen sobre que significa o ser galego, pero o feito de que os portugueses tamén fixeran esa reflexión sobre que significa ser portugués, non? Levou a que os galegos buscasen afinidades cun pobo que consideran irmão. Iso non sei, é dicir, se o tedes comentado noutras aulas, pero existe un forte recoñecemento por parte da intelectualidade galega e incluso tamén está na sociedade galega. A través da lingua existe un forte recoñecemento identitario e cultural, non? Máis especialmente co caso portugués por unha cuestión de proximidade xeográfica, non? Aínda que seguro que tamén sabedes que os galegos e as galegas entenden moitísimo máis os brasileiros falando do que os portugueses, non? E hai outros elementos de conexión, de diálogo, pero claro, o caso con portugués é moi obvio. Ben, pois sobre isto, o propio Cabanillas, nese discurso, vai recoñecer que el dedicou a cuestión, ese discurso de ingreso, que é o máis importante, cando tú és nomeado académico, ti decides sobre que tema vas falar, decidiu tratar esa cuestión
despois de ler un libro, que é un dos libros que é o libro que establece a base teórica do que se chama o pensamento saudosista portugués, que é un libro de Teixeira de Pascoais que se chama Os poetas lusíadas, non? Entón, por que Cabanillas escolleu tamén ese asunto, non? E ese libro? Ben, porque, como vos dicía, hai un sentimento de fraternidade, un sentimento de identificación, de vínculo entre as dúas culturas. Pero, ademais diso, un teórico político moi interesante galego que se chama Justo Beramendi fixo unha reflexión sobre por que no discurso intelectual galego e, sobre todo, no discurso galeguista, máis ben, o nacionalista, por que se escollen determinados povos e son escollidos como povos irmãos, mentres que outros son considerados como referentes de oposición. Entón, concretamente, o povo portugués, pola questón da lingua, porque iso pode estratégicamente o feito de establecer a identidade próxima entre Galiza e Portugal e o feito de recoñecer, de evidenciar ese feito de compartir a mesma tradición cultural que ven xa do período medieval, que vai dar? Vai dar unha legitimidade ao pobo galego como unha entidade cultural propia, que non necesita estar subordinada a outros referentes culturais. Ben, agora vou... Entón, qual é o referente de integración? O que Justo Beramendi chama referente de integración, o sea, referente cultural de integración, sería Portugal. E en troca, existe outro referente que se chama referente de oposición, que é España, Castela. Probablemente, se investigásemos o proxecto político e cultural catalá, poderíamos chegar a conclusións similares, non? E ten sentido porque non estamos entrando en xuizos de valor, mas fai sentido porque hai unha dependencia política, non? E os intelectuais deste momento, que comezos do século XX, xa comezaron a incluir nos seus discursos reivindicazóns normalmente máis abstractas, en abstracto, non con unha reivindicación política concreta, mas en abstracto falan dunha Galiza ceibe, dunha Galiza que pode ser libre. Claro, libre de que? Pois do fato de ser un espazo político autónomo e independente da España, non? Ou polo menos que poida desenvolverse autónomamente dun punto de vista cultural, non? Polo menos. Entón, iso, por suposto, ten moitísimos matices, mas é moi interesante o feito de que eles escollesen tamén, o sea, o que quero dicir con isto é, vou a partir de agora falar de como para Cabanillas o conceito de saudade vai tendo diferentes sentidos e hai veces que de forma estratégica, non? Por unha questón de estrategia político-cultural, non? Ben, entón é moi importante esa irmandade, esa fraternidade co caso portugués. E claro, e no caso portugués, a saudade tamén tiña eses matices que non estaban limitados a unha dor pola situación migratoria, sino que tiña unhas resonancias máis metafísicas, máis existenciais, non? Ben, outra función ou outro sentido que lle dá Cabanillas ao conceito de saudade, el fala que a saudade tamén é o motor cultural do pobo galego, da alma galega. É dicir, é a forza criadora, é aquilo que nos dá enerxía e que explica, e aí, unha vez máis, esta questón do relato sobre nós, sobre a identidade, é o que explica a nosa predisposición á poesía, a función poética. Tamén te de conta unha cousa, por certo. Neste momento, cando se fala de poesía e de poetas, non é no sentido únicamente do xénero poesía. Moitas veces o que sirve para definir a creación literaria en xeral, non? Pode ser prosa tamén. Pero neste caso aínda así ten relevancia, por qué? Porque no canon literario galego, algo que sí me parece bastante específico galego, a pesar de que non quería falar das especificidades ou da diferencialidade galega, é o feito de que o seu canon literario, é dicir, as figuras que son recoñecidas como o fenómeno máis, os autores, os produtores ou produtoras máis relevantes do seu canon, como aquí no Brasil, pois pode ser Machado de Assis,
Clarice Lispector, tal vez nos últimos tempos, non? Pero, bueno, entendedesme, non? Ou en Portugal Camões, esas grandes figuras, non? Que establecen o canon literario. No caso galego, son poetas. Eso é interesante porque é moi diferente a outros campos literarios europeos, nos que normalmente os produtores máis recoñecidos son cultivadores de prosa, do romance. E iso ten que ver con que foi no romantismo, foi no século XIX, cando se estableceron as principais historias da literatura. E nese momento, o xénero que estaba en auxe era a prosa, non? Entón, nese sentido, esa idea da saudade como unha enerxía criadora asociada á poesía, pois pode ter un sentido máis específico, non? Ben, entón, por este motivo, no seu discurso, continúo no discurso de Cabanillas, hai un momento dado no que el fala, agora vou citar directamente, sí, di que, a ver que está, a ver se o encontro, sí, bon, di que o lirismo galego é un lirismo sentimental que está orballado de bágoas. Ben, todo isto que parece unha hipérbole, non? É unha hipérbole, ao final vai encerrar moitos elementos que son elementos semióticos, son referentes simbólicos do que se considera a identidade galega. Por qué? Porque aí está concentrado, por un lado, a idea de lirismo, non? A idea de poesía. Como dicía, a poesía é o xénero principal no caso da literatura galega. Por outro lado, a idea do orballo. O orballo é un tipo de xuva, un tipo de chuva, de choiva, en galego, de xuva. Né? É unha xuva moito fina e que caracteriza moito o clima da Galiza. Como dicía antes, tamén a paisaxe e o clima foron históricamente elementos que constituíron o relato sobre o ser galego, sobre o como somos, o que nos define como galegos. Non? Entón, unha vez máis, o noso lirismo orballado en bágoas, efectivamente. Por certo, hai un ensaio moi interesante dunha crítica literaria que agora está traballando na Universidade de Bangor, que é Elena Miguélez Carballeira, que fai unha reflexión moi complexa sobre como en todos os produtores, non en todos, mas nunha grande maioría dos produtores literarios galegos e dos idea makers, non? Deses pensadores sobre o ser galego, como hai unha serie de elementos que son unha constante. E moitos elementos teñen que ver, están aglutinados por esa idea de sentimentalidade. Esa é outra idea que vai aparecer moito en todos os discursos que falan sobre como son os galegos e as galegas. Non? Entón, por exemplo, pues, Elena Miguélez destaca esa idea da meiguice, da dosura galega, da poesía, do lirismo. Vedes como sempre tamén, isto xa é algo histórico que foi criticado pola posmodernidade, hai nos relatos que falan identitarios construídos no século XIX, hai unha búsqueda dunha coherencia. É dicir, todo camiña, todo o proxecto busca esa idea de coherencia e tamén unha idea de o que se chamaba función teleolóxica, que todo camiña para darnos unha explicación final que explique como son os galegos e non hai fisuras, non hai contradicións, todo é moi claro, non? E así, e moi paródico tamén, por suposto, porque ao final ese problema, un certo esencialismo, non? Que criticou a posmodernidade. Ben, vamos continuar. Entón, esa idea de saudade tamén asociada á poesía. Por outro lado, tamén unha idea importante sobre a saudade é que se centra moito na idea de terra, non? O sea, a saudade como a imposibilidade ou tamén, indirectamente, o desexo por obter a terra. Ben, eso pode ser entendido, unha vez máis, asociado ao proceso migratorio, non? É dicir, queremos voltar a búsqueda do retorno, non? Como se fose unha síndrome de Ulises, non? Queremos voltar, recuperar a terra. Entón, no espazo interno, é dicir, na Galiza, vai haber un discurso asociado a iso, no espazo interno, no espazo interno vai estar como asociada a idea de terra a unha creación, a unha construción, non?
que non é únicamente, bueno, que non ten que ver, por suposto, únicamente ca paisaxe, sino unha construcción política. É dicir, na Galiza, cando se fala da terra, a terra, é casi en mayúsculas, non? E refírese a un proxecto político. Por exemplo, outro día, non sei se lembrades, no depoimento, na fala do profesor Antón Corbacho, falaba dunha editora que estaba funcionando en Buenos Aires, que se intitulaba A Nosa Terra, non? Ben, eso é unha réplica dunha editora anterior que funcionaba na Galiza que tamén se chamaba A Nosa Terra. Pero é que no proceso político galego, constantemente existen proxectos editoriais, partidos, que todo o tempo están apelando á idea de terra, non? E a idea de terra como destino político, non? Como referente político. Afinal, é unha metáfora, por suposto, da Galiza, non? Entón, internamente, hai esa idea de terra como o referente, non? O apelo ao referente político. E despois, nun sentido moi simbólico, non? E no exterior, como anticipaba antes, no exterior a idea de terra ten unha idea de voltar á terra, recuperar a terra, non? A idea de un resgate. E sempre, e claro, isto é a questón que pode estar en discusión, sempre unha terra que moitas veces, cando existe no exterior, pois acaba sendo unha terra imaginada, non? No sentido de Benedict Anderson das comunidades imaginadas, é dicir, unha terra romantizada, non? Romantizada por que non libremente as persoas decidan como é a súa terra, sino tamén reproducindo todas esas ideas, esas imaxes que estaban no discurso histórico, non? Ben, e iso que se ve, podemos discutilo tamén, que se ve en moitas ocasións nos centros culturais galegos, nos centros galegos que aglutinan a emigración, non? Hai unha serie de esa reproducción de como é esa terra imaginada. Ben, vou continuar. Sí, e, por certo, Cabanillas, nese discurso, ele opón a idea de saúde, a pesar de que se centra moito no libro de Teixeira de Pascoais, sí que establece unha diferenciación entre a concepción de saudade galega e a concepción portuguesa. Porque lo que vai dicer é que a concepción de saudade portuguesa é menos telúrica, o sea, non está tan centrada na terra, sino que está centrado nun sentido máis abstracto, nunha función de redención, na búsqueda de que chegue unha persoa, de que chegue algo que vai a salvar a sociedade galega, perdón, a sociedade portuguesa, non? Entón existe unha mágoa porque existe unha falta de algo que estamos esperando. Iso ten que ver tal vez xa coñecedes, co mito de Don Sebastián, o mito do sebastianismo. E foi estudado tamén outro ensaio que tamén recomendo, que é o ensaio de Eduardo Lourenço, que fala precisamente, fai unha revisión crítica da noción de saudade. Ben, vou intentar ir máis para adiante porque xa vexo que estou na hora e media, o sea, que estou na 1:30. Ben. Por outro lado, outra concepción, outro sentido máis que aparece en Cabanillas, ligado á saudade. Por certo, cito a Cabanillas como base, pero estas ideas que estou comentando, ao final, reprodúcense aínda a día de hoxe, sobre o que consiste, en que consiste a saudade, non? Entón, outra función, sentido e tamén función que ten a saudade, esa idea de perda, ben? Mas non é só unha perda física, claro, está a perda física da terra, mas da terra, e claro, de todos eses afectos asociados á terra, non? Pero tamén unha perda existencial. Aí sí que se vincula un pouco coa noción máis portuguesa, de unha dor un pouco existencial que non sabemos moitas veces colocar unha materialidade, non? É unha dor máis vaga, máis difusa, non? Entón, por exemplo, nun momento dado do seu discurso, comenta Cabanillas, a saudade, non? É unha cubiza do lonxe, é dicir, unha cobiza do lonxe, son unha ambizón, non? Un anseio do lonxe, presentimento do que está para chegar. Arela sería anseio, como desexo, non? Arela dun ben perdido, lembranza dunha luz que nos fireu na vaguedade dun soño, desasosego do encadeado. Neste sentido, por certo, aquí vou discutir un pouco a Cabanillas, porque Cabanillas dicía que existía unha diferenza entre o sentido de saudade galego e o portugués, porque o portugués buscaba un sentido máis abstracto de unha redención, algo que ten que chegar. Mas nesta afirmación, precisamente, de Cabanillas sobre que é a saudade,
pois vese precisamente esa vínculo, non? Con esa idea de algo que nos vai salvar, algo que nos está... E isto con que ten que ver moitas veces? E sí que se repite máis adiante no seu discurso, con o resgate dun pasado mítico, dun pasado ideal, e no que o pobo galego podía ser plenamente libre, non? Que sería o mito do celtismo, non? Dese pasado mítico, que é algo que tamén reproduz outro elemento identitario fortísimo nos axentes intelectuais galegos. Ben. Despois, sobre esa idea da perda, podemos entendela tamén desde unha perspectiva un pouco máis física e máis ligada á migración, e aparece concretamente, por exemplo, no poema de Rosalía de Castro, bueno, en moitos poemas de Rosalía de Castro, pero cito concretamente un deles, dentro do poemario Cantares Gallegos, que é, outra vez, un dos libros máis relevantes do canon literario galego. E nese poema, que se titula Adiós ríos, adiós fontes, ben, hai esa idea, pois outra vez máis de perda, non? De adeus, mas é un adeus que é moi interesante, non sei se me dá tempo ler un pouquiño, vou ler uns versos seleccionados, non? Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, iso lembra moito a canzón coa que comezábamos, na que había esa idea de escréveme, segue escrevendo, mas non sei se voltarei, non? Tamén por certo, esa conciencia tamén de que a migración tamén é un proceso de fracasos, non? É dicir, porque hai unha migración que non sempre deu certo, non? É dicir, as persoas que morren no proceso, no propio barco, ou que chegan arruinadas, non? Chegan sen diñeiro, fracasaron nesa empresa, non? Iso tamén fala moito Castelao no álbum Nós. Hai concretamente varios deseños que falan dos migrados que non deu certo, non? Que fracasaron. Aparte coa idea da humillación de cando voltan ás súas casas e non conseguen, pois, cumprir esas expectativas, non? Nin para eles, nin para as súas familias. Ben, entón falan, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, miña terra, outra vez a terra como metáfora da Galiza, non? Do territorio galego, terra onde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, pasariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares. Bon, así podría continuar. O que quere dicir é que é unha despedida, ela vai dicendo adeus a cada elemento que fai parte pois do seu cotidiano, mas da súa propia, o sea, do que envolve o que ela considera a súa casa, né? Entón son o árbore que está en frente da casa, porque outra questão moi antropolóxica galega é que todo mundo que vive no rural, que vive na aldea, nas súas casas ten un pedaciño de terra ao redor que se chama leira. Entón hai ese adeus por esa perda, non? Está anticipando esa perda que se está despedindo de todo, está dicendo adeus a todo iso. Entón tamén hai unha perda tamén respecto aos afectos, é dicir, claro, estamos no romantismo tamén, mas toda esa natureza, porque está citando elementos da paisaxe, hai afectos detrás dela, non? Iso, por certo, é bastante moderno actualmente, que se fala moito do pensamento máis teórico, pois o pensamento que recoñece a natureza como, a natureza, a paisaxe, os elementos que non son plenamente urbanos ou asociados aos animais, por exemplo, non? Como seres que tamén merecen dignidade, non? E tamén que poden ser obxecto de afecto, non? Entón, iso está xa aquí en Rosalía de Castro. Entón, esa idea, por tanto, esa idea de saudade tamén como perda. Ben, e xa o último, xa vou comezando a acabar, vou acabando, a saudade tamén como sombra. É dicir, aquí sería como a visón máis existencialista e tamén máis pesimista, non? Que sería, de forma paradigmática, o poema, varios poemas de Rosalía de Castro, pero de outro poemario que se chama Negra Sombra, no que aí o que vai falar é dunha angustia existencial. E non son eu que interpreto que eses poemas representan a saudade, sino o propio Ramón Cabanillas tamén nese discurso
estáse referindo a saudade tamén como unha mágoa, unha dor existencial coa que non se pode resolver, non? Que é algo que nos vai acompañar para sempre. E entón aí cita precisamente o poema de Negra Sombra, que recomendo ler, non vou ler agora, pero recomendo vos ler tamén de Rosalía de Castro, que seguro que traballaredes con Tallane. E sobre isto, de todas formas, hai unha pregunta o sea, unha idea, non, que pensei. Claro, bueno, está bastante, sí, está no, sí, vou lervos unha cousa moi rápida, unha reflexión dun intelectual, porque claro, que acontece? Estábamos dicendo que a elaboración do conceito de saudade non era apenas unha elaboración estética ou é dicir, tamén era unha elaboración política. Entón, que acontece? Si temos unha serie de valores como esta idea de negra sombra que poden ser negativos, non? É dicir, que poden ser moi pesimistas e que estábamos dicendo que a saudade é algo que nos explica, entón iso non convén ao proxecto identitario galego. Por iso é moi interesante como nese discurso de ingreso de Ramón Cabanillas, cando se refire a saudade como sombra, non? Despois hai unha resposta de Eladio Rodríguez, que é un lexicólogo galego. Sabedes cando se entra nunha institución como unha academia, hai un discurso de ingreso e despois hai unha réplica. Pois na súa réplica, Eladio Rodríguez aí coloca unha serie de nuances, unha serie de matices a esa idea de sombra como saudade. Vou ler rapidamente. Di: por eso, decir saudade ou decir morriña é tanto, verdad, como dicir alma da nosa raza. Outra vez a idea de identidade moi forte. Nervo do noso povo lonxe da terra. Nudo forte que nos ata aos paternos lares. Sombra que vai de cote connosco. Aquí aparece a idea de sombra. Musa compañeira dos nosos tropezos. Tropezos sería cando erramos, non? Dos nosos erros. E dos nosos triunfos, non? Aí comeza a positividade, das nosas amarguezas e das nosas alegrías. E agora di, a saudade para nós como unha mai agarimosiña, agarimosa sería afectuosa, unha mai agarimosiña e querendosa, que quere, non? Que nos quer, que tan pronto nos bate, o sea, nos bate, é dicir, no sentido físico de dor, non? Que tan pronto nos bate, tan pronto nos mima. Mima é facer cariños, facer afectos. Agora non lembro acariñar, non sei se está, non lembro ben o verbo en portugués do Brasil. E se agora nos fire, é dicir, se agora nos vai machucar, non? Nos vai magoar, dice, se agora nos fire ou nos manca, enseguida, non? Moito rápido, de supetón, nos consola e nos cura a gasalleira. É dicir, aquí o que se ve é que hai unha preocupación por se eu estabelezo un discurso excesivamente pesimista sobre a saudade como unha lousa, como algo que un peso moito grande, moito negativo, iso vai dar unha imaxe que non interesa, porque ao mesmo tempo tamén estamos dicendo que é unha forza criadora, que ten valores positivos. Por iso necesita facerse símil esa metáfora coa mai. Tamén con unha mai bastante, pois iso, porque hoxe en día, desde un punto de vista pedagóxico, sería un modelo bastante negativo, mas iso, esa idea de alguén que nos ten que ser violento porque para nos aprendermos, porque é necesario, mas ao mesmo tempo tamén nos coida, non? Esa idea de coidado tamén. E bom, sí, e despois xa, por último, e agora sí que último, o que me gustaría dicer é que, é dicir, que en todo isto, non, que estamos vendo, este relato tan complexo sobre o que é a saudade, non, sempre tamén hai un risco que acontece en todas as elaboracións discursivas sobre un certo pobo, non? Pero tal vez máis nos povos, como digo, que facen parte dun proxecto político non concluso, non? O sea, na idea non concluído, nesa idea de si tal vez para algunhas persoas o objetivo final sería a autonomía política, non? Entón, o que acontece é que nesas elaboracións identitarias moitas veces están moi presas do discurso romantista, non? Do discurso, moitas veces, un discurso esencialista tamén. E moitas veces tamén existe un risco de autoexotización, non? E iso vémolo moito a través toda esa elaboración, non? Sobre a saudade, con
eses conceitos tan fechados, non? O sea, e claro, o risco sería, hoxe en día, non? Reproducir eses elementos identitarios sin actualizalos, sin ver quais son, con que se poden opor, non? E sobre todo, simplemente, estudándoos de forma acrítica, non? Simplemente asumíndoos, e entón eu vexo que en moitas ocasións os axentes intelectuais, os axentes culturais, e pasa aínda máis no exterior, non? Pois hai un risco maior de reproducir esa imaxe, non, herdada do que se considera o pobo galego, non? E iso, e un dos elementos identitarios sería a saudade, non? E, claro, ten máis importancia no exterior porque a saudade está moi ligada ao proceso migratorio, non? E sobre iso, xa por último, como sabedes, o ensaio de Edward Said, Orientalism, non? Orientalismo, fai unha reflexión sobre como, nese caso, como desde fora ten lugar por parte dos axentes intelectuais un discurso moito fetixizado, moito exótico sobre o que significan os povos do Oriente Próximo, non? Entón, por exemplo, son alimentadas unha serie de ideas como o misterio do mundo árabe, a falta de comprensión, a ligazón sempre co Islam, non? Por exemplo. Entón, ese discurso é un discurso que ven de fora, pero está estudado últimamente, penso que está comezando a ser estudado, como moitas veces os propios povos tamén se poden autoexotizar, non? É dicir, aí neste caso, Edward Said estaba sendo moi crítico con como con un discurso eurocéntrico, como estaba considerando as persoas orientais ou árabes sempre como o outro, o diferente, non? O sea, sabedes que serviu de base este libro, non? Como este tratado, como a base das teorías postcoloniais e as teorías decoloniais, non? Mas eu vexo que no caso galego, e pasa en moitas outras comunidades culturais, hai ese risco de autoexotización, non? E, por exemplo, e xa para rematar con un exemplo, e non ten que ver co caso galego, unha moi boa amiga miña está facendo unha tese de doutoramento sobre escritores afrodescendentes na España. Non son escritores de segunda ou terceira xeración, é dicir, son afrodescendentes, mas xa son españois, non? Mas eles, se non reproducen nos seus libros unha serie de estereótipos, unha serie de ideas sobre África, sobre a experiencia traumática de migración, sobre o que pensamos o sea, sobre esa exotización do que debe ser un migrante, non? E un migrante de orixe africana. Se eles non fan iso, o mercado editorial non compra os seus libros. É dicir, hai unha presión por parte das editoras para elaborar ese tipo de materiais. Por qué? Porque eses materiais o que van a encaixar é cunha serie de expectativas que o público, o sea, público lector español ou europeo, non? Ten sobre eses migrantes. É dicir, e iso pasa tamén, e hai un discurso moi, pode ser moi longo tamén moitas veces sobre a negritude concretamente en España. E bueno, iso é un discurso, mas quero dicir, eu te coloco como pregunta, tal vez un pouco provocadora, é se como galegos podemos acabar asumindo ese risco da autoexotización, non? Respecto á idea de saudade e a outra serie de elementos identitarios. E con isto finalizo, que non sei se hai tempo para comentarios, mas gustaría moito, a verdade. Obrigada, Lucia. Obrigada mesmo. Assim, não estou surpresa pela profundidade com que as questões foram abordadas, porque já conheço o seu trabalho e realmente sei o quanto você é atenciosa nessas questões. Queria animar todo mundo a participar e fazer alguma pergunta. E a Lucia também, convido você a olhar o chat, que tem os agradecimentos. E aí, vamos ver aqui, a Verônica. Verônica, você quer abrir o microfone para perguntar? Vocês podem abrir o microfone. Vamos ver se o pessoal se anima a fazer uma pergunta. Sí, non teñades que dicir, eu entrei desde unha perspectiva tal vez máis teórica ou máis filosófica, mas non sei, quero dicir, eu gostaría de saber, o sea, que expectativas, por exemplo, me parece moi interesante saber que expectativas tiñades sobre a questón da saudade, non? É dicir, desde que punto de vista ia ser tratado, ou que sabedes sobre a saudade, non sei, o sea, sobre a saudade galega, estabades máis familiarizados coa noción portuguesa, tal vez, da saudade, imagino, non? Ou a morriña, o sea, eu penso que é sempre importante
ter unha perspectiva crítica de todo, o sea, es que non é, o sea, sempre, non? É dicir, non se trata tampouco de dicer que non sexa unha noción que sexa interesante, por suposto, coñecer, estudar, de unha maneira, non? Non sei, por exemplo, iso, que sabíades sobre a saudade previamente? Que ideas ou... Alguém Bueno, gostaria de colocar alguma pergunta? veña, Tayane. Bom, enquanto ninguém pergunta, eu queria fazer uma. Deixa eu ver, tem um pessoal no microfone, eu não sei se vocês querem, estão tímidos. Eu creo que Celso ten o microfone aberto, tal vez quere facer unha pergunta. Eu não sei se é pergunta, não. Maria, você gostaria de perguntar alguma coisa? Hola. Hola. Perdón, meu galego, mas... Hola, ai, que bom que estás aqui, que bem no reconhecer o nome. Adorei a charla. A morriña eu vivín sempre na miña familia. Claro. Porque sou filha de galegos, eles sempre a morriña nas cancións, todo. E cando comecei a aprender, a estudar un pouco do portugués do Brasil, Claro. Adoro portugués do Brasil, Tayane sabe, a palabra saudade fiz para mí una cosa maravillosa, unir a morriña con a saudade, mas Claro. non sabía a diferenza, ahora sí. Ves, falo portugués, brasileiro, cualquier cosa. No, fala moito ben. Fala moi ben. Así que me encantó las diferencias y no conocía os autores, esos que citei. Eso. Sí. Mas iso non é nada, quero dicir, eu esta definición que din é a que fun recollendo a través dos autores, mas non hai nada final, o sea, nada final, quero dicir, son cosas que se van construindo, non é, mas quero dicir, é a miña interpretación a partir desas reflexións dos propios autores, non? Unha cosa que pensei, que esquecín comentar, que sí que me parece positivo, non, da saudade, que por intentar, que parece como intentar resgatar un pouco esa idea, non? Pois sí que me parece interesante que, sen dúbida, na saudade, non? Ou no que viven os migrantes, e eu agora sou migrante tamén, no Río de Xaneiro. É certo que eu vexo que hai unha dupla ambivalencia entre dor e prazer. É dicir, por un lado, hai un sentimento de alegría, de prazer, porque se non terían sentido os centros galegos, porque hai unha idea como de conmemorar, tamén de celebrar a identidade, ou os rituais, as prácticas culturais, é dicir, non todo... Outra cosa interesante, outra cosa que quería comentar é que cando digo que esa visión fetichista non se trata de renegar da cultura tradicional ou da cultura ou do folclore. A mí o folclore me parece interesantísimo. Claro, o folclore non romantizado, non? Claro, o problema, o risco é ese, cando se ten lugar unha folclorización, porque se dá lugar a un esencialismo que nos leva a pensar, se son galego, teño que ser así, e non podo ser desta outra maneira, non? Entón, aí é onde se perde a riqueza, non? Mas esa idea de conmemorar, de estar xuntos no exterior, especialmente, é moi necesaria tamén, porque, sen dúbida, a experiencia migratoria tamén é traumática. Entón, se dá unha experiencia tamén de comunión, non? De apoio, unhas redes de apoio moi grandes, non? Entón, hai esa parte de prazer, de desexo, de compañía, de apoio, mas tamén está ao lado, que pode ser un pouco máis masoquista, tal vez, da dor, non? Porque tamén hai unha celebración desa perda, non? De xa non vou poder voltar, ou que lonxe está, non? Entón, eu, por exemplo, eu como que viví en varios lugares, non? Pero sempre pouco tempo, máis un ano, non? No máximo. E claro, non é o mesmo. Sí que é certo que hai en ocasións que me servía moito unirme aos galegos no exterior, e hai en outros momentos que eu recusaba, non? Tamén como un mecanismo de protección, tamén, primeiro, porque pode ser que tivese moita saudade e non quixese vivir aínda máis ese sentimento, como explotalo máis, ou tamén porque me impedía como a asimilación coa cultura local, non? Coa sociedade local. Entón, hai moitas formas de ser migrante, hai moitas formas de viver a saudade, eu creo que ese tamén pode ser outra conclusión, non?
Mas iso, eu centreime como na visón, na exaltación máis política ou cultural do que significa a saudade, non? E aí, por exemplo, non entrei nun ensaio que é fundamental da cultura galega, que é o ensaio de Ramón Piñeiro, Filosofía da saudade, é dicir, o sea, que decir, é unha idea trascendental. O que pasa é que me quixen centrar neste autor, en Cabanillas, porque foi un dos primeiros en tratar a questón, non? E entón, sabedes que, como dicía, como é un elaborador de ideas, esas primeiras ideas que se establecen sobre algo son moi importantes para determinar despois as narrativas que veñen despois. Sem contar o grande relacionamento que ele teve com Teixeira de Pascoais, que eu recomendo para os alunos de galego lerem as cartas. Ai, que interessante. Teixeira de Pascoais são lindíssimas e eles, de maneira conjunta, elaborarem esses conceitos de saudade e morrinha. Vale. Cartas belíssimas que eles trocam, né, essas ideias. E por isso também que você até se justificou porque que você não comentou sobre o Ramon Pinheiro, porque eu via muito esse ensaio como um pouco da base com que eles utilizaram esse intercâmbio de ideias, né? Justamente a volta, né? Essa reintegração com Portugal. Sim. E aí essa saudade presente, né? Nessas duas identidades que foram quebradas, né? Sim, completamente. Pergunta, e eu sinto muito assim que seja um evento rápido. Hoje a gente também tem a aula aberta do Guilherme Vidal, justo depois dessa, sobre dialetologia galega, um evento que tem que acabar justinho para a gente poder contemplar os dois. Claro. Eu sinto muito ter falado tanto, porque sempre me acontece que non calculo. Non, mas sinto a serio, porque eu sei que se tal vez acabase antes daría máis lugar á conversa, porque me parece, non sei, que me parece moi interesante ver a vosa perspectiva como brasileiros e brasileiras sobre todas estas questões. Por certo, tamén... A Lu colocou aqui uma questão super interessante para a gente fazer venha. mais encontros com o tema da saudade, até porque a Maria, né, a Maria de Bossaires, e ela estava comentando sobre essa questão do Brasil, e nós, né, falantes de língua portuguesa, nos valemos muito de um argumento, não sei se todos nós, né, mas só na nossa língua tem a palavra saudade. A intraducibilidade. É outra idea que se repete. Quería comentar sobre iso, que sí, é unha idea que se recorrente, non? Mas sí que hai outras posibles traducións, non? E tamén, porque o que ia comentar é que tamén esa idea, claro, o feito de que está tan ligado a migración fai que non só exista nos países lusófonos esa idea de perda, mágoa e unha mágoa máis existencial, mas é certo que nos países lusófonos houve esa elaboración máis política, máis, digamos que se envolveu máis, que foi algo fundamental para entenderse, para unha ontoloxía cultural, non? Mas, por exemplo, sei que no hebreo existe outra palabra, o sea, todos os povos que viveron diásporas traumáticas, non? O sea, tamén os armenios, teñen outra palabra que tamén non é só nostalxía, ou non é só, como se di en español, añoranza, ou non é só, non? Sino que ten outras noções, non? Obrigatoriamente. E aí eu queria saber se alguém gostaria de fazer a última pergunta, ter o prazer de fechar esse evento que foi tão rico. A ver, alguma estudante, por favor. Alguém gostaria? Celso, você gostaria de falar? Muito bem. Eu gostaria de primeiro agradecer a professora Lúcia pela aula. Foi muito interessante. A gente que fala de brasileiro, realmente a gente tem esse pensamento de que saudade é uma palavra exclusivamente nossa, e muito legal. E eu queria perguntar se a escolha do termo morinha ou saudade diz sobre uma questão política da integração do galego e da mais proximidade do galego para com a língua portuguesa ou brasileiro. Eu também acho que o galego soa muito mais brasileiro do que português. Existe alguma política nessa escolha? Eu penso que sí. O sea, que decir, non hai respostas, non hai verdades, non? Pero eu sí vexo esa tendencia que as persoas que non teñen unha maior politización respecto á questón galeguista, nacionalista,
tenden a escoller máis a palabra morriña. Tamén é certo que, ou a non ter ese coñecemento sobre a lingua portuguesa, non? Tamén é certo que eu penso, e aí as persoas migrantes como Esther, o sea, María Esther Vázquez, non? Que eu penso que nos centros galegos circulou máis a palabra morriña. Non sei no caso brasileiro, non? Mas nos centros galegos da Argentina e, sabes, é como si que no, e tamén na Galiza, non? Fálase máis de morriña, tamén houve unha, non digo unha tentativa política, porque non, mas houve unha normalización maior, circulou máis a palabra morriña, por exemplo, por parte da Xunta de Galicia, por parte, sabedes, non podemos pensar que houve unha vontade de como de non, pero bueno, sempre hai unha tendencia a utilizar termos e conceitos que non se vinculen co caso con outros países de lingua portuguesa, non? E sí que nas persoas, polo menos do meu círculo, nas persoas que non teñen esa conciencia política ou non teñen ese coñecemento tan fondo do portugués, empregan máis a palabra morriña. E entón, Aqui posso fazer uma contribuição rápida? Por favor, Dayala, que Taranha tem muita experiência nos centros galegos, no exterior. Não, eu ia comentar justo isso. Eu adorei a pergunta do Celso. O Celso, então, tem bastante nos eventos. Agradeço demais a participação e por ter se disposto a fazer a pergunta. Mas em relação ao termo morrinha, é um termo que a gente tem um termo parecido que não tem nada a ver com esse sentimento, né? Não tem equivalência. Mas, por outro lado, por exemplo, na Argentina, a gente tem uma autora e ilustradora de livros infantis, a Paula Vinicius, que publicou ano passado um livro chamado Morrinha. Morrinha. É descendente de gregos. Então, uma das coisas mais interessantes que eu achei na sua palestra é justamente essa reatualização do termo, que já não tem um projeto político, ideológico, identitário por trás, mas sim uma forma de resistência do que você manter esses rituais, manter essa ligação com a terra, principalmente de quem não vai voltar. Porque já sabe, ainda que tenham avós galegos, nasceram, vivem na Argentina, não têm a mesma relação com a terra. E simpatizam com esse sentimento, isso é muito bonito. E aí foi só essa mínima contribuição, que no Brasil, de fato, morrinha é um termo que eu acho que é desconhecido para a maioria, inclusive... eu procurei, sim. Que só tem, tem esse contato justamente quando entram nas disciplinas de galego, mas eu não posso dizer a mesma coisa, por exemplo, da Argentina, do Uruguai, já é um pouco mais difundido. Não, aliás, eu procurei nos dicionários brasileiros e tinha a palavra morrinha, mas no sentido de doença, no sentido muito negativo. Efetivamente, morrinha pra gente é equivalente a sujeira, a coisas... Essa noção. Cheiro ruim, né? Tem o lixo tem morrinha, né? Que é aquele cheiro. Claro, então nada, não nos interessa. Mas desculpa a interrupção. Em São Paulo eu nunca vi essa palavra. Quem? Morrinha. Aqui em Sim. São Paulo, eu sou de São Paulo, muito bem. no interior de São Paulo. Eu nunca tinha ouvido falar dessa palavra morrinha. Quando eu vi o curso, eu fui procurar o que significava, eu falei, meu Deus, o que é morinha? Eu achei que era saudade de algum lugar ou de alguma coisa, sabe? O nome do curso, saudade da morinha. Claro, é que foi interesante manter os dous termos, porque os dous circulan moito, non? O sea, circulan moito no discurso da emigración, no discurso tamén galeguista, pero sí, efectivamente, non, o sea, para un falante de portugués do Brasil é moi confuso, non? Sen dúvida. Sí. Bom, gente, não dá para mais, infelizmente, mas acho que a pergunta final foi ótima, então bem, né, mais discussões. Agradeço novamente pela contribuição, a Maria Esther, que é uma queridíssima também, que está sempre em contato nos eventos de galego, desde a Argentina, então fazendo essa integração da América Latina, essa galeguidade da América Latina. Claro, né? E, infelizmente, já vamos para os agradecimentos finais, né? Que reiterar meu agradecimento à Lucia Montenegro, não só pelo evento, pela qualidade da exposição, por ela ter sido super atenciosa às perguntas, aos comentários no chat, mas pela colaboração que ela tem feito assiduamente com o nosso programa e que a gente
gente deve muito a ela também, né? Esse fluxo de eventos, de contribuições, de novas discussões, e da gente repensar o programa, né, a partir dessa nova perspectiva da pandemia, da modalidade remota, e de agregar novos pesquisadores, né? Então, te agradeço muitíssimo, Lucia, agradeço a todo mundo, os comentários super generosos, que eu nunca tenho muito tempo de agradecer formalmente, mas eu leio todos, até porque o chat fica salvo. Obrigadíssima. Eu agradeço muito, vocês são sempre muito generosos com a gente em relação aos eventos, não só pela participação, pela presença, mas pelo feedback. E queria convidar todo mundo que tiver tempo, disposição também para participar da próxima aula. A gente começa daqui a 20 minutinhos, de Dialetologia Galega com o Guilherme Vidal. E aproveitando também os informes, quem não enviou o nome completo e o e-mail para o certificado, ainda dá tempo, corre e coloca no chat. E a gente falou tanto da questão da galeguidade, através da pergunta do Celso, né? E aproveito, adianto vocês que a gente vai concretizar a galeguidade da América Latina no último evento do ano, no dia 17 de dezembro, com galegos, imigrantes, né, na Argentina. Não vou dar mais detalhes porque é surpresa, em breve a gente vai divulgar as informações, mas para quem ficou interessado justamente no que foi colocado agora, né, sobre a galeguidade na América Latina, a gente vai ter vários palestrantes, são 4 convidados, e aprofundar um pouco mais as discussões que a gente começou hoje. Então, meus agradecimentos, sou muito grata sempre pelos eventos, pela atenção que vocês dispõem, né? E é isso, muito obrigada, até daqui a pouco. Bom, adeus, obrigada. Obrigada a todas e a todos por asistir. Chao.